Moi boas, Hugo, que tal? Como estamos? Antes de nada, felicidades pola renovación, un ano máis no club, tras facer unha gran temporada a nivel grupal. Como te sintes ti? Por que decides renovar polo equipo? Nada, coméntanos. Eu penso que as razóns da miña renovación son moi sinxelas. Eu son de aquí, non hai club co que me sinta máis cómodo, máis cercano, e as oportunidades que sempre che brindan neste club, desde a cercanía e desde a amizade incluso, pois non se amosan noutros clubes. Xa falando un pouco, quero que me fales como te sentiches ti a tempada pasada, a tempada na que das o salto de juveniles a senior, onde tuveches minutos. Fálame como te sentiches ti tras toda a tempada. Pois moito mellor do que pensaba. Eu pensaba que incluso non iba a dar o nivel, eu penso que acabei un bo nivel e competindo como os demais. Entonces, penso que a temporada foi moi boa de adaptación e eu penso que estou xa máis que adaptado. Agora, unha nova tempada, que esperas ti, tanto a nivel colectivo como a nivel individual? A nivel colectivo penso que o obxectivo é como o deste ano, estar aí arriba como sempre aquí sempre hai equipo para facelo. E a nivel individual, pois ir ganando máis minutos e ir ganando goles, estadísticas, sentíndome ben, que é o principal. Xa para rematar, unha mensaxe da afición. Pois nada, hai que seguir como sempre, este ano moito máis e mellor.